No sorteo celebrado no Centro de Educación Especial Infanta Elena de Monforte, o día 17 de decembro, o número agraciado foi o 735. O afortunado que levará unha cesta de Nadal foi persoal do Centro de Menores a Carballeira de Ourense. Dendo Infanta Elena queren agradecer a participación de todos.